Dominio comarcal na sétima bandeira Concello de Ribeira. A proba desenvolveuse con normalidade a pesar do vento e Cabo da Cruz e a Pobra foron os equipos con máis triunfos. Este domingo o remo protagonizou a xornada en Ribeira. O campo de regatas do porto local, o Farol Ajareu, encheuse de bateis de clubs da Liga Norte chegados de diferentes puntos da provincia coruñesa. Preto de 500 participantes lanzáronse ás augas para facerse coa sétima bandeira Concello de Ribeira, na que houbo un gran protagonismo comarcal. O Náutico de Ribeira deixou a vitoria na casa no alevín feminino, categoría na que Cabo de Cruz e Cabana Ferrol completaron o podio. En infantil feminino, o triunfo foi para as crucenses, que superaron o Mugardos e a Esteirana por pouco máis de 16 segundos. No cadete feminino, o dominio tamén foi vermello. Cabo da Cruz C e B encabezaron a clasificación, mentres que a Cabana Ferrol fíxose co terceiro posto. As crucenses foron tamén as mellores na xuvenil feminina, copando dous dos primeiros postos da categoría, na que Rianxo completou o podio. Cabana Ferrol, Ares e Mugardos protagonizaron a sub-23 feminina e na absoluta as ferrolas fixéronse tamén co primeiro lugar. Rianxo foi segunda e a Esteirana terceira. No alevín masculino, o Puebla pechou a proba co mellor tempo, seguido de Cabo de Cruz e Ares. Os verdes repetiron triunfo no infantil masculino ao superar a Cabana Ferrol e a Cabo da Cruz. Na categoría cadete volveu a subirse ao máis alto o Puebla, que se impuxo aos crucenses e a Cabana Ferrol. Non contentos con iso, os remeiros xuvenís da Puebla tamén se alzaron coa vitoria ao quedar por diante de Rianxo e Urme. Mentres que no absoluto, Cabo da Cruz dominou a regata coas dúas embarcacións A e B, e o terceiro lugar foi para os remeiros locais do Náutico de Ribeira. O mal tempo obrigou a cancelar a oitava bandeira de bateis Concello de Boiro, prevista para o sábado 22.